Que tal? Moi boas tardes, benvidos a Conexión Galicia, o primeiro Conexión Galicia deste ano 2025. Estamos de estrea, un ano no que non temos citas electorais á vista, alo menos polo de agora, pero que ven cargadiño de actualidade nos xulgados, no Congreso, con Junts, como víamos esta mañá, co fiscal xeral do Estado, cos 50 anos da morte de Francisco Franco, e estamos de estrea tamén hoxe porque estreámonos os martes, cambiamos de data. O que non cambia, o directo 6:30 na G2 en directo e xa en diferido, xa pola noite na canle principal da Televisión de Galicia, como non nos seus dispositivos móviles. Imos xa coñecer os nosos convidados de hoxe. Temos por aquí a Hugo Pereira, xornalista de Diario. Como estás? Moi boas tardes, un placer estar aquí con vos. Grazas por estar hoxe connosco e ademais estrea nesta temporada contigo. Nesta temporada estreo, veño aquí de novo e bueno, é un placer enorme estar aquí contigo e con os meus compañeros. Moi ben, moitísimas grazas. Grazas, Javier Casqueiro, xornalista del País. Como vas? Muy bien. ¿Bien? Muy bien, muy bien, muy bien. Y efectivamente, con expectativas de este año, yo creo que es un año curioso, porque en teoría no hay citas electorales, pero se pinta con muchísima polémica política. Debúxase, sí, curioso, verdad? Puideches pasar unhas Navidad, un Nadal así un pouco máis tranquilo? Sí, sí, muy bien. Es verdad que no he ido a Galicia, voy a ir ahora, que el próximo fin de semana tengo una fiesta con amigos, pero ha caído algo de marisco también gallego, eso sí te lo tengo que decir. ¿No? Pero chegado dalí, non? Sí, sí, por supuesto. Bueno. Aida Bao, xornalista de la cadena SER, que tal? Que tal, María, como estás? Como foron as vacacións? Ti Moi veches? ben, sí, moi curtas. A min faiseme sempre moi curto. O que pasa que foron 2 semanas en Galicia que non podo pedir máis. Bueno, Vieito Rubido, director del debate e embaixador de Cedeira, puideches pasar pola vila? Home, pasei pola vila, pola terra da vila, pola vila e terra, sabes? Ben. Cedeira, vila e terra. Sí, sí, estuve en Cedeira o día, polo día de Reyes, estuve nun cumpleanos de unha amiga miña na Coruña e estuve ca miña familia no Nadal. Bueno, aínda deu tempo a facer un pouquiño de todo, non? É que Casqueiro porque non quere, pero ir e vir vaise como é unha expresión como a favo no vento ou algo así, Sí, non? a funde de carozo tamén, non? Porque, pero é que Casqueiro ten un problema. Na ciudad natal de Casqueiro, que é Ferrol, como un filispín. Como a todo filispín, verdad? filispín. Sabedes a orixe desa frase de a todo filispín, sí? Podela explicar ti como ferrolán, non? Tamén. Sí, sí, sí. Bueno, yo además es que tengo ahí, bueno, Vieito y yo tenemos un amigo que está especializado, que es Man Castro, especializado en recuperar palabras y expresiones que tienen que ver con, bueno, cuando los ingleses venían y tenían cierta presencia en Ferrol y se utilizaban expresiones que tenían que ver bueno, con una deformación de determinadas palabras en inglés, y hay bastantes de esas, ¿no? Hay bastantes de esas. Y en este caso sí es como a toda prisa, ¿no? Vamos a decir a toda prisa, por traducirlo de alguna manera. A full speed, non? Era, eu lembrome que en Ferrol tamén a miña veciña dicía que ia pasar o brux. Non, sí. Pasaba o bruxo, eran palabras anglosaxonas que chegaran por medio do naval e aí quedaron na cidade. Bueno, metémonos en materia xa, sí? Veña, comezamos con Junts, por exemplo. Esta mesma mañá sorprendían nas últimas horas os de Puigdemont, daban un ultimato xa ao goberno, dicían, xa saben que a comezos de decembro, do mes de decembro, reclamaron unha cuestión de confianza, que Pedro Sánchez se sometera a unha cuestión de confianza porque, bueno, temían que non contaba con todos os apoios da Cámara. Este xoves a mesa do Congreso debería ter en conta se acepta ou non esta cuestión de confianza. Quero que escoitemos antes a Jordi Turull e agora falamos. No pot ser que a Suïssa hi hagi conflicte polític que s'ha de resoldre, a Catalunya digui que ja s'ha passat pàgina, que aquí no hi ha conflicte, i que a Madrid diguin que estem en l'absoluta normalitat. No s'hi val, s'han equivocat. I per tant, per això nosaltres divendres, doncs sí, divendres prendrem decisions. Refírese o goberno, din que non poden dicir en Suiza unha cousa, en Madrid outra, en Cataluña outra, están bastante enfadados con Pedro Sánchez e, polo tanto, din que o venres tomarán determinacións. Casqueiro, que agardas desa mesa do Congreso? Terás en conta esta cuestión de confianza? Pues mira, he estado toda la mañana en el Congreso y he estado hablando con responsables del Gobierno y del Partido Socialista, y la idea en principio es decirle que no. Que no. Sí, la idea es decirles que no, con algunos argumentos que a mí me parecen razonables, ahora eso sí, también arriesgados, ¿no? Si ya la relación con Junts es complicada, imprevisible y cada vez más, además, ahora mismo pues la verdad es que puede pasar cualquier cosa. Y digo por qué razonables los argumentos. Esta es una iniciativa, la moción de confianza, en la que los presidentes del Gobierno tienen la prerrogativa ante una situación, la que sea, puede ser una situación conflictiva por escándalos, por lo que es, por
por problemas políticos internos, por lo que consideren el propio presidente del gobierno de decir, bueno, veo que tengo un cuestionamiento, me voy a la Cámara y veo si puedo revalidar la confianza que tuve en la investidura. Pero no tiene mucho sentido, creo yo, hay otras fórmulas, hay otros instrumentos, no tiene mucho sentido que esa posibilidad, esa prerrogativa se la concedas a los grupos políticos del Congreso y menos a la oposición, ¿no? En principio, porque no sería para eso, no está pensada para eso. Hay una moción de censura, hay otras iniciativas. Dicho esto, y dicho también que, insisto, la información que nos ha llegado hoy del propio Gobierno, de la mesa del Congreso, es que no lo van a aceptar, están en negociaciones hasta el final y la presión va a ser enorme. Y hay que tener en cuenta que al día siguiente Puigdemont ha convocado en Bruselas una reunión que dicen todos en Junts que es muy importante, en la que quieren hacerle ver al Gobierno que si no aceptan esto les va a doler, no les va a agradar, ¿no? Y yo ahí pienso que esto es un ejemplo más de lo que nos queda en esta legislatura, ¿no? Con Junts tirando de la cuerda muchas veces, que parece que va a ir al máximo, pero sin romper, yo creo que hasta el final. Cuestión de confianza, por tanto, parece que non, pero ese fora así, porque tamén dixeron que non apoiarían unha moción de censura por parte do Partido Popular, pero que tomarían medidas drásticas. Eu creo que non vai pasar nada. Nada? Non, porque Junts ten unha enorme debilidade por unha banda e por outra banda é que Junts non vai... Junts, Esquerra, Bildu e o PNV non van ter unha situación, un status quo político mellor que este. Esta é a mellor situación que teñen, non a van a romper, quedalles moi ben, como decía Arzallus, decía, ahora empieza o gorgojeo, é o gorgojeo propio da vida política, non vai pasar nada. Junts vai a seguir mantendo o apoio a Sánchez e eu creo que a única posibilidad de que haya unha mudanza relativamente pronto pasaría por si Sánchez quere convocar unhas eleccións de motu propio. Si non, non vai facer. Esas eleccións non van a acontecer, verdad, Hugo? Non creo que vayan a acontecer, non? Pero aquí eu creo que hai dúas dimensións de análise. Por unha parte está funcional, que eu tampouco creo que vai a pasar nada. Junts non está nunha posición onde de que poda pasar algo, pero eu sí que creo que pode pasar, valga a redundancia, na parte do relato, na parte simbólica. É dicir, que Junts pida unha cuestión de confianza, que é non somente un socio, senón que ademais é un actor necesario para o goberno, para sacar adiante a legislatura, para poder, en fin, que o goberno poda gobernar, non? Entón, claro, quizáis non pase nada a nivel funcional, pero sí que pasa algo para o relato do propio goberno, é dicir, Junts, un socio, insisto, necesario pedindo unha cuestión de confianza. Os presupostos xenais do Estado están aí que seguramente non saían adiante, é o máis probable nestes momentos, a lo menos. Xa che preguntarei logo, porque aquí temos unha porra feita por si van a sair os presupostos ou non, falta o teu voto. Xa avanzo que creo que non van a sair. Entón, quizáis a nivel funcional non pase nada, non haxa esa cuestión de confianza que como decía antes Javier, é unha prerrogativa propia do presidente do goberno, a prerrogativa propia do goberno que por moito que se acepte esa PNL no Congreso instar ao goberno a que faga algo, pero dende logo a prerrogativa de rexistrala e do goberno de España, de Pedro Sánchez, do presidente do goberno, non? A nivel funcional non creo que pase nada, pero dende logo isto afecta e moito, eu creo, eso sí, ao relato do goberno, ao relato de estabilidade, ao relato de vamos a continuar aquí ata o ano 2027. Bueno, pois cada vez xuntando as diferentes pezas do puzzle, pois se ve máis complexo que aguante ata o ano 2027. Entón, eu creo que sí que pode pasar algo a nivel de rato, a nivel de argumento para o goberno, eso creo que sí. Dende logo tensión hai, deixeiche para o final, pero non é casual, é que sempre que escoito algo de Puigdemont ou que aparece unha noticia de Puigdemont cada mañá, lembrome de ti dicindo, con Puigdemont todo é posible. Claro, totalmente. A ver, todo é posible, neste caso habería que decir casi todo é posible. Eu aquí estou con Vieito. Eu teño a teoría de que Junts está facendo aspavientos políticos, porque é o que xogan, porque é a súa forma de presionar, porque o que queren é levar o goberno a donde lles interesa, pero creo que, vamos a ver, Junts nun escenario co Partido Popular gobernando, creo que tería menos capacidade de presión da que ten agora mesmo co Partido Socialista. O que pasa que Junts, evidentemente, ten unha ideoloxía, pois sí, independentista, pero de dereitas, ten que venderlle algo á súa xente, e o que lle vende é que están presionando, que non están co goberno, non están co bloque de investidura, e que cando están é porque lles poñen encima da mesa algo que lles compensa moitísimo. Pero eu teño a teoría de que isto vai ser... Fíxate... Bomba de fume outra vez. E non estou de todo de acordo con Hugo tampouco, porque eu creo que o tema do relato, efectivamente, na dereita cala moito, de que mira ti, que vergoña e tal, pero non teño tan claro que os votantes progresistas non estén xa acostumbrados a que isto suceda, porque Junts non é a primeira vez que presiona, que ameaza con facer caer o goberno, que ameaza con facer caer a maioría de investidura, e despois o que fai é conseguir cesións e xa está. Tendencialmente estamos
estamos vendo xa nas enquisas, non, que o desgaste do Partido Socialista, é dicir, se mantén, pero Pero non se crees realmente que por desgranamos ben as enquisas, vemos que porque capta boa parte de votante de Sumar, que evidentemente está encallado tal polo caso Íñigo Errejón fundamentalmente, non? Pero aínda así é evidente que se mantén baixando un pouco incluso, pero se mantén, que decir que hai votantes propios do PSOE que van fundamentalmente cara á abstención, non? Eso que din tendencialmente as enquisas, claro. Non pode pasar nada a nivel de relato? Pois non sei tanto, porque igual incide todavía máis nese desgaste do Partido Socialista que ven que xa, bueno, pois chegou Pero un non punto... crees que porque quizás gobernar é necesario desgasta? cambiar... Quer dizer, gobernar desgasta. Claro. Ao final, un partido que leva anos no goberno acaba desgastándose nas encuestas, pero que isto pasa aínda que non teñas a Junts Sí, non, ameazando. Entón, efectivamente, hai un desgaste, pero non atribuyo necesariamente a Junts. No? De verdade, non. De todos os xeitos, a decisión de Junts non vai ir para adiante, todo quedará igual, non? Niso estamos todos de acordo? Ou Casqueiro, non? No, yo digo que yo no me mojo. O sea, me mojo. Cuidado. Yo creo que no, pero yo creo que no y además lo he argumentado. Pero cuidado, es verdad que ellos necesitan de vez en cuando poner sobre todo a Puigdemont, ponerlo en el foco. El viernes hay convocado, justo el viernes, después de esta decisión, ellos han dicho... Vamos a ver si es otra promesa falsa. Ya pasó con Puigdemont cuando dijo que volvería y se retiraría de la política y no lo ha hecho, ¿no? Si no conseguía ser presidente de la Generalitat. Pero ahora han dicho que el PSOE, si no permitía esto, lo iba a pagar. Y lo vamos a ver al día siguiente. Con lo cual vamos a reservarnos la posibilidad de que haya alguna sorpresa, aunque yo creo que efectivamente no va a salir adelante, como tampoco tiene ninguna viabilidad una moción de censura en la que pretendas juntar en el mismo saco los votos del PP, los de Vox, Do Vox e de Junts. Iso prácticamente é imposible. Imposible. ¿no? É imposible. Quería que cambiáramos de tema, porque isto verémolo o xoves, tamén facías de alusión a Íñigo Errejón, Íñigo Errejón tamén declara o xoves, pero imos co que xa pasou, co que comezou esta semana. O luns sorprendíamonos todos con este auto que teño aquí, do xuiz, un auto para uns demoledor e para outros sen ningún tipo de interese, polo que lin hoxe nestas últimas horas, un auto do xuiz no que chama a declarar como imputado fiscal xeral do Estado o día 29 de xaneiro, o 30 de xaneiro a fiscal provincial de Madrid e xa o 5 de febreiro, se non me falla a memoria, a man dereita de García Ortiz. E por primeira vez o xuiz sinala directamente a Moncloa. Por qué? Porque ese correo coa filtración dos datos confidenciais da parella de Díaz Ayuso saiu, sostén, dende a Fiscalía con dirección á presidencia do Goberno e despois filtrouse a un medio de comunicación. Casqueiro, que sei que che gusta moito este tema. A ver, yo estoy de acuerdo contigo en que, bueno, que este es un auto muy importante a tener en cuenta. Lo que no estoy de acuerdo, María, es que dices, para algunos es demoledor y para otros no. No. Hoxe no refírome a que hoxe no Consello de Ministros pero voy apuntaron a que eran absolutas elucubracións. Voy a eso, porque... De simple filtración, que Claro, tamén denominaron voy a dende intentar fontes do explicar goberno. por qué digo eso. Porque yo creo que demoledor el auto es. Es. Y lo es para todo el mundo. La historia, que es por lo que tú también me provocabas un poco para que entrara, es porque ¿dónde ponemos el foco de esta historia, ¿no? Y yo creo que el auto en sí mismo es incuestionable que es demoledor. Estamos hablando de un juez del Supremo en el que imputa y cita ya para declarar a un ni más ni menos que al fiscal general del Estado, la figura más importante de la Fiscalía del Estado. Con lo cual el auto en sí mismo, claro que es demoledor. Entonces, ¿dónde está el debate? Que yo creo que por ahí ahora tú apuntabas, el Gobierno, el Partido Socialista, otros socios, otros analistas, hoy he visto incluso la Unión de Fiscales Progresistas, hay más gente y es una... ¿Cómo se sostienen algunas de las cosas que se dicen en el auto? ¿Dónde están las pruebas de algunas de las cosas que se dicen tajantemente en el auto? Ahora tú apuntabas al tema de si hay algún tipo de presencia, protagonismo o intervención por parte de la presidencia del Gobierno. En el auto se habla con una contundencia que luego no se demuestra ningún otro aledaño del auto ni se aporta ninguna prueba definitiva al respecto. Da la sensación de ser más una conclusión de informes de la UCO, de intervenciones del teléfono del líder madrileño o de conclusiones e inferencias del propio juez que de pruebas evidentes que no hemos visto en ningún lado. Que saíra cara a presidencia do Goberno é porque tiveron acceso a unha serie de correos electrónicos con emisor, fiscalía, receptor, ¿Cómo presidencia tuvieron do acceso Goberno? a esas pruebas? Porque ahí hay una conclusión que se pretende establecer de que la Fiscalía y la presidencia del Gobierno estaban en contacto permanente. Esa prueba no existe en ningún lado. La prueba de que la Fiscalía envió esto a la presidencia del Gobierno no existe hasta el día de hoy. Yo no digo que no sea verdad.
cada uno digo que en ningún lado, en ningún informe, ni siquiera de la UCO, en ningún papel, en ninguna intervención, en ninguna conversación está demostrado que la Fiscalía General del Estado o alguien de la Fiscalía o en el entorno de la Fiscalía hayan enviado eso a la Moncloa. En ningún lado. Lo que está demostrado es que una persona que era la jefa de gabinete del jefe de gabinete del presidente del Gobierno, tuvo una intervención para enviárselo al líder madrileño. ¿Cómo lo consiguió? Hay periodistas, María, algunos de ellos gallegos, como José Precedo, director adjunto del diario.es, que sostienen que desde hacía días, no horas antes de que se conociera la noticia, sino días antes, que ya tenía acceso a toda la documentación al respecto y que han negado que fuera la Fiscalía la que tuviera esta intervención. ¿Por qué se le da más crédito a, por ejemplo, el jefe de gabinete que ha demostrado, ya ha reconocido, el jefe de gabinete de Ayuso, que ha reconocido haber mentido? A la persona que publicó en El Mundo esa noticia falsa se le da más crédito que a los periodistas que han acudido al mismo juez a decirle que eso no es verdad. ¿Por qué? ¿Dónde está cómo está demostrado que tienen más crédito Miguel Ángel Rodríguez y el periodista del Mundo que publicó esa mentira, una mentira contrastada, que los periodistas que publicaron la exclusiva? Logo falaremos de Miguel Ángel Rodríguez. Non hai ningún tipo de indicio que apunte a que filtrou Miguel Ángel Rodríguez ese mail privado. Sencillamente non hai ningún tipo de indicio. Quen está imputado nestes momentos é o fiscal xeral do Estado. É dicir, poderán salir indicios? Non o sei, eu non son nin investigador da UCO, nin Guardia Civil, nin tampouco xuiz. ¿A ti no te parece sorprendente? Sí. Que no digo una pregunta, porque yo, claro, lo he leído todo, como dice María, y claro, yo pienso, bueno, al fiscal general de Estado se le han pedido los móviles, que por cierto, de manera harto sospechosa para su propio comportamiento, ha borrado o ha cambiado, pero a Miguel Ángel Rodríguez no. ¿No te parece sorprendente? Porque Miguel Ángel Rodríguez, o que pasa é que me ides deslavazar todo o programa, porque perdón, quería abordar o tema de Miguel Ángel Rodríguez. Volvemos luego. Pedimos por orden, non? Volvemos luego. Vieito, tiveche acceso ao auto, supoño. Sí, o auto sí, pero eu creo que o xuez Hurtado, que hai que lembrar que foi o presidente do tribunal que xulgou a Gürtel. Sí. Para que sepamos... Si, non é sospeitoso de estar dunha parte ou da outra, non? O Hurtado, eu creo que ten máis coñecemento que probablemente é que os xornalistas, é normal, forma parte da nosa vocación, facemos tamén xuicios paralelos, e non temos todos os elementos que probablemente teña e as conversas que ten o propio, como sabedes, os xueces instructores, por exemplo, falan casi a diario e teñen conversas longas cos investigadores, co coronel da UCO, con non sei que, e eu creo que na estrategia que ten o propio xuiz instructor probablemente hai cartuchos guardados aínda. Pareceme a min, isto tampouco teño ningunha proba. A min o que si me parece é que o que hai que garantirlle a calquer cidadán, a ti, aos que nos están escoitando, a Casqueiro, se algún día, a min, a todos, é garantir que o Estado de Dereito tennos que protexer. É dicir, eu creo que, por iso, outro xuiz galego, por certo, Alberto Jorge Barreiro, condenara no seu día ao señor Garzón por algo semellante, non exactamente na forma, pero sí no contido do delito. Que dicir, oiga, vostede ten que garantirlle ao cidadán a súa defensa. E cando os abogados Choclán, Mourullo e Peláez o denunciaron a Garzón polas escoitas que despois utilizaba na estrategia, por iso digo que os xuíces tamén teñen outros coñecementos, que non só son os que aparecen nos papéis públicos, pois entonces condenouse a Garzón a inhabilitación total. E isto pasa no caso de García Ortiz, é unha pena que este país este agora mesmo pendiente de que un fiscal que efectivamente é moi sospeitoso que borrara os WhatsApps, é moi sospeitoso, é dicir, se non tes nada que ocultar, te deixas os WhatsApps, non tes que escondes. Entonces, no penal, remato a miña intervención, no eido penal, así como no civil, no mercantil, tes que demostrar paso a paso, proba a proba, é dicir, fíxose tal cousa, aquí está a documentación. No penal, non. No penal, por exemplo, cando é un asesinato, un roubo, isto que está, neste caso está no penal, os indicios valen o xuiz para pensar que se cometeu un delito. Os indicios. E o feito de borrar as mensaxes é un indicio curiosamente que non o esculpa. Que terían esas mensaxes que o propio fiscal, que terá coñecementos tamén do procedimento judicial, diría, prefiero borrarlos a que digan que hai un indicio de culpabilidade.
De feito, falabas dese borrado de mensaxes, dun cambio de dispositivos. Foi unha boa estrategia ou foi o peor que puido facer o fiscal xeral do Estado? O que, dende logo, neste caso, o timing non lle favorece, pero, o sea, sí. Pero é certo que o que defenden dende a Fiscalía Xeral do Estado é que é un borrado que se fai periódicamente, que de feito o borrado non se fixo agora, fíxose, creo que cambiou de terminal un pouquiño antes, semana sí, foi moi despois de pegado, ser pero o borrado investigado. foi previo, sí. En todo caso, eu volvendo ao que apuntaba Casqueiro, a min, evidentemente, como di Bieito, pois o xuiz terá outras ferramentas para saber exactamente, terá outros indicios, pero é verdade que hai cousas que chaman poderosamente a atención. No auto fai referencia á declaración de testigos. Os testigos, por lei, teñen a obriga de dicir a verdade. Total. Os xornalistas que estiveron, dous xornalistas, José Precedo e tamén Miguel Ángel Campos, no caso de Miguel Ángel Campos, que é xornalista da cadena SER, que eu coñezo moito e que explicou en antena como foi o seu acceso á información, Precedo dixo que o tiña días antes e Miguel Ángel Campos dixo que tiña horas antes. Explicou pormenorizadamente como foi. Precedo incluso creo que se mostrou disposto a presentar probas do que estaba a dicir. Entón, o que di o xuiz descarta todo nun párrafo e o que di é que non lle parece que haxa motivos obxectivos, que eso choca coa declaración dun testigo o día anterior. O que non sei é por que se lle dá veracidade a todo o que encaixa perfectamente coa súa tese e o que non encaixa coa súa tese non se lle dá veracidade, cando son dúas persoas que en teoría teñen obriga por lei de dicir a verdade. E de feito, Miguel Ángel Campos, José Precedo tamén, pero que a Campos eu coñezo moito, é un tío moi fiable, que cando di algo, vamos, é menos en sede judicial que pode sair ali imputado. Entón, chámame a atención. E tamén gustaríame resaltar que a UCO tampouco aporta ningunha proba de que o correo fose da Fiscalía a Moncloa. É a conclusión que saca, pero non hai ningunha proba que el poda dicir, isto foi así. Entón, claro, eu entendo que, por suposto, se o atribuímos todo a que os xuíces teñen unhas ferramentas e teñen quizás unha información que non reflexaron no documento, pois sí, pero a min como cidadá hai cuestións que se me plantexan que non están respondidas nese documento. Hugo. Bueno, para empezar, nese informe da UCO que serviu para a elaboración do auto por parte do magistrado do Tribunal Supremo, non aparece, por exemplo, o tema do cambio de móvil, non se reflexa todavía. Co cal, isto un pouco vai na liña do que dicía antes Bieito, de que hai cousas, hai probas, hai indicios, hai sospeitas que todavía non se plasmaron no auto. Por exemplo, insisto, isto que se sabe xa, que cambio de móvil, todavía non está plasmado no auto da Guardia Civil. En todo caso, hai que deixar que a Xustiza traballe, que os investigadores investiguen, valga a redundancia, e a mí no que me gustaría incidir, eso sí, é na estrategia do goberno que está seguindo. Punto número 1, defendendo a ultranza o fiscal xeral do Estado. Bueno, nos aquí mesmo temos, como xornalistas, temos ata reservas, non, a hora de defender a un ou defender a outro, que hai que deixar que isto vaya, pero, sin embargo, o goberno o ten clarísimo, que non ten nada que ver o fiscal xeral do Estado, e pregunto, por qué? Por que o ten tan claro? Quizáis ese apostar tanto, defender tanto o fiscal xeral do Estado, quizáis o que está facendo é, de alguna forma, bueno, dicir, mellor que non se descubra a quen da presidencia do goberno, supostamente, como di, ese auto chegou. Non sei se vos pasa que nas roldas de prensa do Consello de Ministros as respostas sempre son as mesmas cando se fala deste asunto. Claro. Son bulos e son falsas noticias. Bueno, pois eu non o tería tan claro como goberno. É dicir, esa claridade que ten o goberno cando hai, insisto, unha investigación aberta, pois, sinceramente, a lo menos a min, levanta máis sospeitas do que realmente pode chegar a aclarar, non? Porque, bueno, o normal sería, deixemos que a Xustiza traballe, deixemos que os investigadores pois sigan adiante coa investigación, pero que saian en rolda de prensa asegurando a ciencia cierta que o fiscal xeral do Estado non ten nada que ver e que non hai probas, bueno, pois eu non o tería tan claro. Non é unha figura máis, en este caso, digamos, de próxima al gobierno o institucional. Estamos hablando del fiscal general del Estado, de hecho es tan inédito y por eso es tan importante el caso, que es verdad que, hombre, no es una figura como para dejar que se defienda él solo, teniendo en cuenta además, Hugo, lo que hemos visto cuando él ha querido defenderse él solo. Porque, claro, yo quería subrayar, ¿no? Bieito hablaba del Estado de Derecho y de la importancia de la situación y de que no se conozcan ni se filtren determinados datos. Es verdad que estamos acostumbrados a que se filtre absolutamente de todo y los que estamos aquí trabajamos en esto, ¿no? Totalmente. Pero dicho esto así, que es verdad, yo también creo, y esta forma parte de la idiosincrasia y el funcionamiento de la Fiscalía General del Estado, es averiguar la verdad e investigar la verdad. Y claro, en este caso, María, es que yo, según hablamos, me indigno todavía más, ¿no? Porque estamos en lo que estamos, se han tomado declaración, ahora está citado ya el fiscal del Estado, ni más ni menos, sus ayudantes, aquí imputados, informes de la UCO, y hoy mismo se han destacado en todos los medios de comunicación
Ha pasado un año desde que salió a la luz este caso y todavía nadie ha tomado declaración. Veña, imos meterse ás colas de Miguel Ángel Rodríguez, porque todavía nadie ha tomado desexando declaración, Javier Casqueiro. todavía nadie ha tomado declaración al novio de la presidenta madrileña, un año después. Está avanzando la causa contra el fiscal general del Estado a una velocidad de vértigo, me parece bien, que el juez haga todo lo que tenga que decir, como dice Hugo, yo estoy a favor, que se investigue todo, pero en la otra causa, ¿qué pasa? Que no le importa a nadie. No importa a nadie que el otro señor, que efectivamente está constatado porque lo reconoció su abogado, por cierto, abogado al que han cambiado ahora, porque ya no les sirve, reconoció su abogado que había cometido fraude fiscal, ha habido facturas falsas, ha habido... la agencia tributaria ha demostrado que este señor no pagó un fraude a los españoles, Pero con un señor que pegó un pelotazo millonario en lo peor de la pandemia, que ni siquiera tenía experiencia simultánea. Yo solo termino ya. Esa causa no avanza nada. Hugo, ¿no te parecería interesante que alguien le tomara declaración? Que avancen as dúas, non? No, total. Hay un principio de la filosofía del derecho que dice que una injusticia no justifica. No, sí, claro, escucha, absolutamente. Si yo no voy por ahí, pero digo, ¿a ti no te llama la atención, Aquí lo que hay que un año garantizar después es que no se le haya tú tomado mañana, declaración a este señor? Y tú mañana, oye, Sí. si yo tuve una inspección de Hacienda. Que no estoy justificándola. 48 millones de habitantes, pues 20 y muchos, casi 30 millones, estamos sometidos ¿Cómo a control de arrancó Hacienda. esto? O que me chama... ¿Cómo arrancó esto? Pero que me ¿Y chama, por qué? de verdade, o que me chama a atención é que se intente eclipsar o caso que se está investigando do fiscal xeral do Estado que es al revés. ensayando... No, Es como es al revés. deixadme explicar, por favor. Deixadme explicar. Claro, aquí o argumento que tamén se está escoitando estamos eclipsando o caso do novio de Isabel Díaz Ayuso co caso do fiscal xeral do Estado. Pero que ten que ver unha cousa coa outra, pese a que este un pouco interconectado de fondo? Unha cousa é o do novio de Isabel Díaz Ayuso, que por suposto que se ten que investigar, se ten que investigar, chegar ao fondo se hubo fraude fiscal, falsedade documental, todo o que Si es posible en este siglo, si es posible. que se investigue. Pero eso non excluye que é moi grave, o que se está a investigar por parte do fiscal xeral do Estado e que Niso estades todos de acordo. hai indicios de que se filtrou un documento privado e que saiu da Fiscalía procedente da Presidencia do Goberno. Entón, insisto, non se pode eclipsar, non se pode minusvalorar o do fiscal xeral do Estado, incluindo na ecuación que incluindo non estou falando da non digo, en sede judicial ti crees que os xuíces están minusvalorando a causa do fiscal xeral? O que está dicindo Casqueiro, que o que está avanzando é a do fiscal xeral, porque a do persoa que defraudou ainda non declarou. Pero non falo da xustiza, falo do goberno aquí. É que estamos eclipsando, se está intentando por enriba da mesa o do fiscal xeral do Estado para que non se fale do novio Ayuso. Isto o dixo o PSOE e o goberno. Un dos relatos que ten o PSOE e o goberno. E que ten que ver unha cousa coutra. A mí me parece igual de grave unha persoa en particular, novia Ayuso, que defraudou a Hacienda, é igual de grave, o quizáis máis, Hugo, queda clarísimo, pero digo que se igual de grave, como ti dis, pero se igual de grave, Home, eu creo que igual de graves non son. Son cosas diferentes. Podía ser pero as dúas cosas merecen ser investigadas. mínimo igual de grave. Mínimo igual de grave. O do fiscal é máis grave. Que teñamos un fiscal xeral do Estado imputado, creo que é máis grave que calquera outra cousa. Dende logo, Bueno, que calquera outra cousa non necesariamente. Pero mínimo igual de grave. Mínimo igual de grave. O que é increíble, insisto, e remato, é que o goberno intente decir, minusvalorar o caso fiscal xeral do Estado dicindo que se tapa o do novio Ayuso. Pois non, aquí hai que falar fundamentalmente do fiscal xeral do Estado e tamén do novio Ayuso, porque é mediático. Habiendo argumentado todo lo que has dicho y estando todos a favor, lo que queremos decir, y yo todos a favor en parte, porque has llegado a decir en un momento determinado, yo creo que en el calor del debate has llegado a decir, no tienen nada que ver una causa con la otra. Vamos a ver, algo que ver tendrá cuando el fiscal general está investigado por intentar contar la verdad del caso del novio de Ayuso. Pero contar la verdad non é presuntamente filtrar un documento privado. Lo he resumido así porque ahora Vieito va a decir con razón pero yo no he dicho todavía la precisión. La realidad del fondo es que este señor lo que quiso es contar la verdad. Otra cosa es que ahora podemos decir, porque al principio era que porque publicó una nota de prensa, esa acusación ya se quitó. Ahora estamos en que se han revelado datos secretos. Pero la realidad del fondo, que es a donde yo quería ir, es porque quiso contar la verdad. Eso es la nota de prensa. No, en todo. Hugo, en todo el caso. Alto o Galiñeiro. Vieito, que estaba agardando. Vamos a ver, o TJUE, o Tribunal de Xusticia da Unión Europea, anulou un proceso contra un etarra, asesino confeso, porque a xuíza Murillo
dixera unha frase no mismo proceso e dice, bueno, eso ya lo esperaba yo. Solo con ese comentario anulouse o proceso. É dicir, que se está tratando na Unión Europea, na civilización na que estamos no século XXI, dar unhas garantías a calquer cidadán, incluído ata un terrorista. Entonces, aquí o que se está é que se violentou ese tipo de garantías. É que, probablemente, é que un defraudador, moi ben, pero é que todos os defraudadores, que creo que hai 300.000 neste momento nunha situación semellante en España, teñen dereito a un secreto e non que non sea instrumentalizado máis alá de que defrauden 500.000, 300.000 ou 2 millóns. Porque, claro, se son de 1.000 euros, supoño que non tería maior... Pero, é dicir, creo que é moi importante insistir en que temos que garantirlle a calquer cidadán a pulcritude dos que teñen, ademais, o privilexio do poder, porque un fiscal é un tipo poderoso. Podes ir á cárcel por unha decisión del, é dicir, decía Calderón, perdón, bueno, xa o direi. No, Marañón, decía Marañón, cualquier tipo de poder es un privilegio, incluso el alcanzado democráticamente. Claro, por qué? Porque tes un poder. O fiscal xeral do Estado é un dos tipos máis poderosos deste país e pode facer moitísimas cousas, pa ben ou pa mal. En este caso, pois tenlle que garantir a este señor unha discreción e un secreto que non se garantiu. E entonces, además, non só non se garantiu, sino que se ve na sucesión dos feitos de que, efectivamente, houve un comportamento irregular. É o que temos que aclarar. Si hai unhas consecuencias penales ou non, xa o veremos. Xa veremos. Por suposto. E xa rematamos con ese tema. Simplemente por dúas cousas moi rápidas. A primeira, quen publicou primeiro a información que deixaba o descuberto información confidencial de Alberto González Amador non foi a Fiscalía Xeral do Estado, foi un periódico cunha filtración. Foi el periódico El Mundo cunha filtración. É verdade que non daba os datos correctos e aí foi cando entrou a Fiscalía a querer desmentir. E o segundo, González Amador sigue debendo hoxe entre multas e non 500.000 euros aos españois. Non digo que non haxa que investigar, por supostísimo, o Fiscal Xeral do Estado, e que eu non creo que nin Casqueiro nin eu insinuásemos en ningún momento que non houbera que investigalo. Pero sí creo que eso é política, Hugo, porque ao final sí é certo que cronolóxicamente o que sucedeu primeiro inda non se investiga, ou polo menos inda non avanzou, e o que sucedeu despois vai moi rápido. Entón, chamativo, entendo que polo menos os dous procesos terían que avanzar. Tamén o PP di xusto o contrario, quero dicir, ao final están facendo política. O que está claro que é un home que defraudou e que, non sei, terá que decidir a xustiza se o Fiscal Xeral do Estado cometeu un erro ou a Fiscalía cometeu un erro tratando de desmentir un bulo, que foi o que fixo a Fiscalía. Entón, bueno... Cambiamos de asunto, vale? Porque sei que vos gusta moito o Fiscal Xeral do Estado, pero como pasaremos todo o ano 2025 falando del, ainda temos moitos máis martes. O venres, un día prácticamente inhábil no Congreso, non sei, Casqueiro, se andabas por ali. O venres pasado. Nos pillou a todos... Ya non sei onde estuve el viernes. Pois mira, o venres, que un día, pois iso, como dicía, prácticamente inhábil no Congreso, sorprendeunos unha mensaxe do Goberno a primeira hora da mañá anunciando unha comparecencia de Patxi López para falar dunha nova lei para frear o suposto acoso dos xuíces. Entre outras cousas, esta lei pasa por delimitar as acusacións particulares, por derrogar o delito de ofensas religiosas, por inadmitir as querelas basadas en informacións de medios de comunicación e tamén por reprobar os xuíces que poidan emitir declaracións políticas. Primeiras impresións sobre esta lei, Hugo. Bueno, non sei eu quen defenda a Aztoir, nin que defenda, digamos, a asociacións, digamos, ultras, calificadas por tantos como ultras, pero que sí que vou a defender é a figura da acusación popular, unha figura que está disposta no artigo 125 da Constitución Española, que ademais é unha figura única, digamos, do dereito español fronte ao dereito europeo, que non existe a figura, dende logo foi definida por tantos como unha conquista democrática no sentido de que permite que os cidadáns, que os españoles neste caso, pois tamén participen na administración de xustiza. Por iso se inventou a figura da acusación popular. Co cal, non sei eu quen defenda, insisto, nin Aztoir, nin este tipo de asociacións ultras, evidentemente ultras, que teñen quizáis obxectivos espurios, pero, dende logo, para eses obxectivos espurios que podan ter organizacións ultras como Aztoir, como outras organizacións deste estilo, xa están os xuíces e xa está o Ministerio Fiscal, que é o que encauza e que é o que pon límites aos
actos excesivos destas asociacións. Co cal, dende logo, non defenderei Actoir, non defenderei obxectivos espurios que poda chegar a ter, pero sí que defenderei, dende logo, unha acusación popular que é un dereito constitucional que agora o goberno que sempre se defendeu que sempre foi tan democrático e que ademais foi acusación popular en tantas ocasións, a última, por exemplo, no caso Coldo, fai unhas semanas, incluso o ensalzou. Nos entramos como acusación popular porque queremos chegar ata o fondo do asunto. Chegou a decir, ata o fondo do asunto. Isto fai unhas semanas, como acusación popular ao PSOE. E agora, quere botar abaixo un dereito, insisto, constitucional. Bueno, pues non entendo sobre todo a incoherencia. A ver, yo no soy un experto jurista, pero parte de lo que ha dicho Hugo es así, es irrefutable, está en la Constitución, se ha utilizado durante mucho tiempo y se han sacado algunos escándalos, tú has mencionado a algunos políticos, pero también en el caso Nos, que afectó a la familia ni más ni menos que a la familia real, ha habido muchos precedentes, ¿no? Sí. Pero lo que hemos leído estos días, yo sí subrayo dos cosas, por dejarlo ahí y precisando que no soy un experto jurista, ¿no? Una, me parece que nace esta proposición, por cierto, con muy pocas posibilidades de prosperar. Sí, la verdad es que sí. Muy pocas, pero nace ya con el defecto de la inoportunidad, ¿no? Tiene toda la pinta de que, y esa es la gran acusación que se le hace al Partido Socialista, de que como ahora el presidente del gobierno tiene determinados problemas judiciales en su entorno muy directo, familiar, etcétera, el Partido Socialista busca esta salida para intentar, porque además habría una disposición adicional en la que se podría incluir la posibilidad de que afectara incluso con efecto retroactivo algunos de los casos. Con carácter retroactivo, os casos que xa están en proceso, iso os xuíces non o ven moi algo. La oportunidad del debate nace muy lastrada, ¿no? Dicho esto, todos, y cuando digo todos en el Congreso, llevo mucho tiempo haciendo información política, del Partido Popular lo tengo muy reciente, porque fue en el año 2017 con Mariano Rajoy en el Gobierno, con el Partido Popular en el Congreso con mayoría, ya propuso esta situación porque todos hemos observado con el paso del tiempo que esa figura que está en la Constitución ha sido maltratada, ha sido mal utilizada, se han sobrepasado todos los límites. Entonces, que el debate, que seguramente era un debate necesario, era un debate interesante para fijarle determinados límites, sobre todo en el acceso de los partidos a causas judiciales que están abiertas de investigación para atacar al contrario, que no es exactamente el objetivo que debería de conseguirse con esta acción popular, ¿no? Hay determinadas cosas que se podrían haber considerado si no fuera, porque ya nace lastrada, yo creo que de origen, con la sospecha de que el Partido Socialista tiene otros intereses. Por iso facía fincapé no do venres, un día inhábil, sorpresivo, non digo con alevosía, nocturnidade porque foi pola mañá, pero foi canto menos sorpresivo, non? Sí, bueno, eu teño varios aspectos que comentar. Efectivamente, a acción popular aparece na Constitución, pero é certo que moitos gobernos, incluído o propio de Mariano Rajoy, trataron de corrixilo, non? Mais que nada é de limitalo para que non haya, en fin, que non calquera, pero o PSOE utilizouno moito, de feito na Gürtel o PSOE personouse como acción popular. A min o que me chama máis poderoso, efectivamente, é que non estaba, por exemplo, no texto do goberno de Rajoy, é a disposición primeira transitoria, que di, tan pronto entra en vigor, se anulan todos os procesos. Hombre, isto está clarísimo. A verdade que son, dende o punto de vista de calquer cidadán, chirría moito, non? Hai outro aspecto que me parece inquietante, e é dicir que a partir de unhas informacións periodísticas non se poden seguir, oiga, se un fiscal, un policía, ten coñecemento de que hai unha comisión dun delito, sexa polo medio de comunicación ou sexa por outra vía, terá que facelo. Ou agora informamos de que fulano matou a non sei quen, un narcotraficante matou a non sei quen na Ría da Arosa, e como sale nun periódico, non vamos a decir. E hai dous aspectos máis que me preocupan. Outro é que isto o que sí é que invalida as asociacións de víctimas do terrorismo, que non só son as de ETA, porque non poderían ter iniciativas perseguindo ata 300 asesinatos que hai sin aclarar por parte das vítimas do terrorismo. E, finalmente, a min pareceme que o das ofensas religiosas merece tamén unha reflexión. Pola seguinte razón. O Estado é a confesional, é laico, pero os cidadáns non. Os cidadáns poden ter creencias, poden creer en Mahoma, en Buda ou en Xesucristo. E iso é o que os estados modernos é o que garantizan. Din, oiga, eu como Estado non teño que ir bajo palio como iba Franco, nin cousas desas. Pero eu a vostede teñolle que garantir
que a súa sensibilidade religiosa non vai ser ofendida. E cando aquí, claro, que pasa? Que aquí as ofensas sempre son cos católicos, que representan, vayan ou non a misa, o 70% da poboación. Pero é fácil, porque xa sabes que os católicos non che van facer nada. Claro, eu a moitos que se poñen moi estupendos co catolicismo, gustaríame velos cos musulmáns, co islán. Non van a facer, porque xa sabemos o que pasou con Charlie Hebdo. Pero a mí me parece que hai que... Por que sempre as bromas son co catolicismo? Por qué? Por que nunca son con outra religión? Entón, eu creo que hai que ter unha sensibilidade de respeto a quen ten unhas creencias religiosas. Entón, en fin, chamame moito a atención o que montaron, a mellor con razón, cando acordades aquela piñata que decían que era a cara de Pedro Sánchez, que hai que botarlle moita imaginación para pensar que aquilo era Pedro Sánchez, pero bueno, porque si... Pero é certo que estaba en Ferraz e tal. Oye, se arma un lío, tal, persecución, non sei canto, moi ben. Sin embargo, cando se rin das creencias religiosas, insisto, do 70% da poboación española, eso hai que quitalo para que non haya problema. A mí pareceme que, en fin, que si de verdad queremos vivir en convivencia, en concordia, e entendernos, hai que marcar sempre uns códigos de convivencia, non? E de respeto de uns a outros. Igual o que dicía Casqueiro, que isto merecía un debate moitísimo máis amplo do que foi inicialmente. Quería que escoitáramos primeiro a Pachi López cando explicou parte desta lei e, sobre todo, cando animou os xuíces a congratularse. Escoiten. Que los propios jueces deberán ver con buenos ojos que lo que se haga es garantizar su prestigio, su neutralidad y su buen hacer, ¿no? Teñen que estar agradecidos os xuíces, Saida? Non, ou estarán un pouco enfadados? Sí, moitos deles, moitas asociacións, prácticamente todas, incluso tamén as progresistas, bueno, é normal, non? Están vendo que hai, de alguna forma, unha delimitación das súas funcións. O que pasa é que eu creo, e antes de botaros en riba, deixademe rematar, o que pasa é que eu creo que agora mesmo o foco tamén teria que estar posto en xuíces que inician unha investigación. Falábamos antes de recortes de prensa, é que depende moitísimo, porque o que di, a min tamén chamoume moitísimo esta atención, entón fun o literal, e o que di é que non se poderán abrir procesos penais con artículos periodísticos que non teñan o menor indicio de irregularidade. Claro, aí non entra, por exemplo, foi o primeiro que pensei, El Mundo cos papeles de Bárcenas presentou unhas probas, non era un xornalista dicindo teño fontes, e que ademais tiña unha fotografía, aí hai unha proba. Eu entendo que se refire, cando di artículos periodísticos que non teñan un menor inicio de irregularidade, é que non hai máis que palabras que non se poden demostrar de ninguna forma. Pero entón non estaríamos falando de ningún dos casos. Por exemplo, no caso Begoña Gómez publicouse a... Claro, pero incluso aí, María, no caso Begoña Gómez, hai artigos que despois demostráronse que eran mentira. Entón, é moi complicado, ao final... Quero dicir, cando registrou o software o seu nome, por exemplo, está registrado, non? Iso xa valería como unha información xornalística acreditada? Pero eu entendo que non están excluindo absolutamente todo o que faga a prensa. Eu entendo que aquí están delimitando, falando dunhas probas, digamos, máis concretas. No caso Begoña Gómez, eu estando de acordo tamén que non se pode iniciar procedementos xudiciais con simples noticias de prensa dicindo fontes por aquí e fontes por alá. Eso, evidentemente, eu tamén estou de acordo que non se debe iniciar procesos xudiciais en ese estilo, pero no caso de Begoña Gómez tamén temos que recordar que o primeiro que fixo o xuíz foi chamar a declarar como testigos aos xornalistas que publicaron información sobre o caso Begoña Gómez. Entón, evidentemente, os propios xornalistas como testigos tamén aportarían máis información, máis datos como testigos, insisto, como testigos ao inicio da investigación xudicial, evidentemente para ver se se pode continuar ou se directamente se archiva a investigación. Co cal, isto non foi que se quedaron que o xuíz se quedou cos titulares. Isto non é así. Pero aí va eu, que hai moitos xuíces que agora mesmo están admitindo denuncias que non se sosteñen, ou polo menos que moitos cidadáns poderíamos pensar que non se sosteñen. Entón, eu entendo que o foco tamén ten que estar na forma na que están exercendo algúns magistrados. E despois, dúas cousas que a min que non coñecía, pero lendo sobre isto, a acusación popular só existe en España e en Andorra. É algo extraordinario. E despois, con respecto que falábamos dos antecedentes tanto do PP como do PSOE, o PSOE xa plantexou
hai 3 anos. O que pasa que foi nunha lei que agora está parada, entón, coa proposición de lei aceleraría os prazos. E así o que dicía Casqueiro, Junts xa dixo que se olviden Enmenda a totalidade, non? que isto se queda moi corto, e que entón realmente non vai a sair adiante. O debate a min, en todo caso, pareceme interesante porque pon en riba da mesa un tema do que non se está falando, que é que agora o que dicía Hugo, prácticamente parece que calquer cidadán con dúas notas abre un proceso xudicial. Dende o meu punto de vista non pode ser. Bueno, por exemplo, sí, o dos límites aos magistrados, a mí non me parece mal, por exemplo, cando di que haberá que apartar un magistrado cando faga unha declaración pública a favor dun partido político. Niso estamos de acordo todos, verdad? Nese punto é o único no que estamos... A mí pareceme, efectivamente, os xuíces non se poden pronunciar políticamente. Eu vou máis lonxe. E un xuíz que quere facer carreira política non pode voltar nunca endexamais ao mundo xudicial. Pasa en Galicia, temos o señor Villares parando todos os parques eólicos cando foi candidato das Mareas á Xunta de Galicia. Eso non pode ser. Non pode ser que un señor que non conquire o apoio da sociedade vaya despois a un xulgado e tome iniciativas que xustamente non puido. Eso é o que non se pode facer. Eu estou de acordo. En Bélxica, aquel pederasta que matara, que era Ducroix, non me acordo como se chamaba, foi un caso moi sonado. E un dos 3 magistrados que o iba a xulgar iba na manifestación. Vírono, oiga, non pode vostede... No te vayas a Bélgica, quédate aquí en España, que vimos en la puerta de los juzgados de Salamanca a magistrados con toga manifestándose contra una ley que no había sido registrada en el Congreso. Estoy hablando de la lei de amnistía. Escoita, pero eu estou dicindo... Magistrados con toga manifestándose a la puerta de sus juzgados contra una lei del gobierno que todavía no había sido registrada. No caso de Bélxica, retirárono. No caso de Bélxica, retirárono. É dicir, non puido seguir. É dicir, a mí pareceme que os xuíces teñen que facer un gran esforzo de neutralidade e un gran esforzo de... que era como así era no século XX, a principios do século XX e finales do XIX. Os documentos legais de Montero Ríos, entre outros, foi que redactou a lei procesal, decía eso, decía, oiga, o xuiz tense que manter axeno á vida social, ser un tipo humilde, discreto, non estar na vida social da cidade, etc. Debe ser bastante fastidiado, porque hai nos que van á televisión, hai nos comentaristas, hai nos de todo. É dicir que... Pero eu sí estou de acordo que hai que facer unha pensada sobre o protagonismo. Ese é o único punto no que todos estaríamos de acordo. Es verdad que ha cambiado mucho la sociedad y que las redes sociales, el acceso, porque esto era inimaginable hace muy pocos años que pudieras polemizar. Me ha pasado esta mañana en una tertulia. Yo he polemizado esta mañana ni más ni menos que con la juez decana de los juzgados de instrucción de Madrid sobre el caso Nacho Cano. Yo en directo, ella Ponchos del Barco. Sí, he participado y he polemizado con ella. Y no sé si me la he jugado, María, también te lo digo, no sé si me la he jugado polemizando con una juez en España. Pero quiero decir que es verdad que son cosas impensables, que a lo mejor la justicia estaba muy enrocada, escondida, etcétera, y que ahora nos hemos pasado de frenada, tamén pode ser verdade. Tamén pode ser, rapidamente, tamén pode ser que o goberno cada vez máis está interferindo na acción da xustiza, tamén pode chegar a ser, non? É dicir, estamos vendo moitas leis que interfiren de forma directa, hombre, a lei, sen ir máis lexo, a propia lei da amnistía interfire de alguna forma tamén na acción dos propios xuíces, que evidentemente, bueno, non hai máis que ver que non se aplicou a amnistía a Puigdemont por malversación. Lo que se llama hacer leyes en un parlamento de... Todo apunta a que fixeron traballar a Pachi López este venres para pouco máis que... Eso é moi duro, eu tamén te lo digo. Pouco máis que nada. Quero abordar moitos máis temas, pero quero que fagamos un apuntamento sobre o irmán de Pedro Sánchez, que, como saben, tamén declarou como investigado estes últimos días. Non imos poñer novamente esas imaxes nin eses audios, pero quería vos pedir a vos unha valoración. Unha persoa que di que atopou o seu traballo en internet e que non puido tampouco ubicar físicamente a oficina que dirixe Casqueiro. 10-15 segundiños. ¿Puede ser? Sí, voy a intentarlo. A ver, yo creo, hemos oído todos algunos de los cortes de esa intervención, porque, por cierto, ha sido filtrada, ¿no? Y es verdad que precisamente el don de la palabra no asiste al hermano del presidente del gobierno. Yo creo que en eso no se parecen. Por cierto, la voz es igual. La voz es la misma. Dicho esto, cuando tú oyes algunos cortes, algunos de esos totales, María, que utilizamos nosotros, él queda muy en evidencia, ¿no? Algunos de ellos, como por ejemplo no saber definir, que yo creo que cualquiera de nosotros nos pregunta qué es la Dirección de Artes Escénicas de cualquier entidad, yo puedo enrollarme hasta 15 minutos, ¿no? Y la verdad que el pobre no se le vio muy suelto. Dicho esto,
cuando tú oyes más la intervención general, hay muchos de los argumentos que me parecen bastante lógicos. Si tú estás en paro en San Petersburgo o en Milán, donde él trabajaba, y quieres volver a España, buscas por internet un puesto de trabajo. Luego él ha demostrado y está constatado que la plaza no se sacó para él. Hubo un concurso público, se presentaron 9 personas, había hasta 50 plazas que se sacaron en ese momento en la Diputación y se concedió y no fue recurrida por nadie. Parece que su currículum fue suficiente. Dicho esto, a mí sí me parece que el otro día, la verdad, que no se preparó suficiente su declaración. Hugo. Bueno, a ver, eu creo que un caso que ao final... 15 segundos, sí, tamén. que se ten que investigar, pero de momento non hai certamente ningún tipo de indicio, por momento que se trate de relacionar a Pedro Sánchez, o seu irmán, Pedro Sánchez, o presidente do goberno, co seu irmán, digamos, non hai ningún tipo de indicio, ningún fío directo entre unha cousa e outra, non hai ninguna chamada, ningún mensaxe, nin de Sánchez, nin de persoas cercanas a Sánchez, nin de nadie. Esa é a realidade. Veremos en que, como vai a investigación. En todo caso, dende logo non se preparou moi ben, como dice Javier, a cuestión, como particular e como persoa, bueno, veremos hasta que punto vai cara adiante ou non a investigación. Dende logo, eso de intentar relacionar con Sánchez, con Pedro Sánchez, o asunto, todavía está moi Parece que non, verdad? Eu vou compensar e vou facer 10 para que Bieito teña tempo. Simplemente aportar dúas cousas máis. Hai 4.000 folios de documentación, como dicía Casqueiro, creo que está ben documentado, todavía hai moitísimo que agardar e que ver como evoluciona, e despois volver a destacar algo que a min pareceme moi importante. No momento no que o irmán do presidente entrou no posto, o presidente non era o Pedro Sánchez que coñecemos hoxe, era un apestado no Partido Socialista, que estamos pensando en que, claro, o presidente enganchou no aí, que Pedro Sánchez era un apestado no PSOE, no momento no que seu irmão atopou o traballo. Foi o primeiro que dixo o presidente de Deputación, que eu votei a Susana, non? Cando declarou ante xuíz. Sí, foi así. A información que teño non é así. El entra días despois de que Sánchez voltara á Secretaría Xeral do partido. E xustamente o que cando entra. Una cosa es cuando entra y otra cosa es cuando se presentó a la plaza. Claro, cando ten a praza, o Pedro Sánchez non era o Pedro Sánchez que coñecemos hoxe. Non era ni secretario general del PSOE. Para ser máis fiable. A información que teño é que ele está aí xusto cando efectivamente el votou a Susana e por iso tiña tanto interés en congraciarse con Sánchez. É dicir, que aquí os intereses sempre... Aquí, como decían ali nunha bella redacción que traballei en Galicia, aquí cada un vai ao seu menos seu, que vou ao meu. Pois iso é o que lle pasaba á familia Sánchez. É dicir, vamos a ver, o que non pode ser é que este traballe nunha diputación, nun organismo público, e que tribute en Portugal. É dicir, pode facelo, sí, pero estéticamente é que sexa o irmán do presidente do goberno que máis nos subeu os impostos aos españois, pois, home, que queres que te diga? Ao mellor non ten ninguna responsabilidade penal, pero, dende logo, vamos, estéticamente e incluso éticamente, no discurso político do que se din, non quero, porque está moi mal utilizada a palabra progreso, no que se di movimento de esquerdas, que di movimento social, etc., oiga, a solidaridade empeza por un mesmo. Ben, moitísimas grazas a todos por agardar, por aguantar ben eses tempos, porque me quedan dous temas importantes, creo que só imos poder tocar un, pero bueno. Francisco Franco. Sí, 50 anos da morte do dictador de Francisco Franco, 100 actos por diante que temos no ano 2025, anunciados polo goberno, parte en España, parte no estranxeiro. Asistimos outro día, o primeiro acto consistiu nunha peza de flamenco, nunha peza musical, nun coloquio e na intervención de Pedro Sánchez. O que máis chamou a atención desa declaración foi isto. Puede volver a ocurrir. Y no hace falta ser de una determinada ideología, ni de izquierdas, ni de centro, ni de derechas, para mirar con tristeza, con enorme tristeza, y también con terror, los años oscuros del franquismo y temer que ese retroceso se repita. Bueno, imos aló. De verdade, Casqueiro, hai risco de que a dictadura poida volver? A mí esa frase la verdad es que me rechinó bastante, te lo tengo que decir. Me rechinó. A ver, yo creo que hay riesgo, y es evidente, no es que lo crea yo, lo estamos viendo, ¿no?, de que populismos de ultraderecha, en algunos casos, incluso fijaos lo que está pasando también ultraizquierda radical en Venezuela o Nicaragua. Nicaragua, nos hemos olvidado de Nicaragua, y a mí me toca mucho la piel lo de Nicaragua, es brutal, ¿no? Pero hay riesgos de que la ultraderecha esté campando, por ejemplo, en Europa, eso lo estamos viendo. Fijaos lo que puede pasar ahora en Alemania, con influencia, por cierto, de
de actores externos como Elon Musk, lo que está pasando ya en Francia, lo que está pasando en Austria, lo que está pasando en Países Bajos, lo que ha pasado ya en Italia. Tenemos un porcentaje de voto creciente ahora mismo en España con Vox. Ese riesgo existe. Ahora, riesgo de que haya una dictadura en España, yo no lo veo por ningún lado. Así de contundente te lo digo. Dicho esto, y termino, no me parece mal que se aproveche una fecha determinada, y yo ahí no entro en si es las primeras elecciones democráticas. Bueno, xa quedou claro que era por la muerte de Franco, ¿no? Porque despois de dar varios... Hay más cosas. Yo creo que está bien que, aprovechando esos 50 aniversario de esa muerte, puedas hablar de más cosas. El lema es España en libertad. España nunca ha vivido mejor que ahora. Yo creo que podemos llegar a esa conclusión todos. Y resaltar y ponerle a la gente joven el espejo para que sepan muchas cosas que no saben, que no se les ha enseñado, y lo cual es una laguna brutal, no me parece mal. A mí o que parece máis criticable é que algo no que poderíamos estar de acordos todo e que podería ser un acto transversal. Eu creo que, ao final, ensalzar que morre un dictador, pues eu creo que podemos estar todos de acordo, non? Eu creo que a nadie aquí lle gusta a dictadura, salvo quizáis a unha mínima parte da sociedade que poda ser nostálxicos dunha dictadura, pero eu son o primeiro en rechazar unha dictadura e creo que, como eu, tantos, non? Entón, o que é máis criticable é que algo no que se podría estar de acordo e que podría ser un consenso transversal e poder participar neses actos, pois, a maioría da sociedade, compartilo así, pois, que evidenciaran tanto que se trata tamén dunha estrategia política. 100 actos. 100 actos. É dicir, isto evidentemente parece, todo indica, e ni tan siquiera o esconden, que é unha estrategia tamén política. Por qué? Por que meter tamén estrategia política e romper, digamos, ese consenso que se podría alcanzar, digamos, pois na celebración da morte dun dictador? Sí, se pode tamén chegar a celebrar a morte dun dictador e, polo tanto, consecuentemente, o inicio, neste caso, en España, dunha democracia a través dunha transición. Bueno, pois algo que podría ser perfecto, estar de acordo a todos, pois aí meten a estrategia política e, polo tanto, hai que criticar a estrategia política. Un acto transversal, reclamabas, lembramos que houve ausencias tan sinaladas como a Coroa, o principal partido da oposición, Podemos tamén, que denunciou que non fora invitado, os empresarios. Quedou deslocido este primeiro acto? Bueno, non sei, a ver, o que dixo Felipe VI, de feito podía confirmarse na súa axenda, era que tiña aquel día, creo que unha entrega de credenciais a embaixadores. Sí. Creo que tiña un acto. Bueno, a Coroa o que si dixo que vai acudir a outros actos deste ano. Entón non creo, se realmente a Coroa quixera deslucir este ano de celebracións ou de actos, digamos, pois non iría, ou diría que por motivo que fora non o considera oportuno. A min pareceme... A ver, eu aquí non vou estar de acordo probablemente con ninguén da mesa. Bueno. Xa avanzo. Pero a min pareceme que, evidentemente, o goberno é un goberno e todos os gobernos teñen unha estrategia política. Pero a min pareceme que neste momento é importantísimo recordar xa non tanto a morte dun dictador, senón o que nos enfrentamos, porque os datos son alarmantes. O que din os datos é que busqueino porque sabía que era moi alto. O 25% dos menores de 35 anos creen que en ocasións un goberno autoritario é preferible. O 25%, un de 4 rapaces de menos de 35 anos no noso país. Eso é gravísimo. Eu creo que hai unha parte de todo isto que é o descoñecemento e que non vivimos nas nosas carnes. Eu cumplo 35 dentro de 2 semanas. Pois eu inclúome, non? Eu non vivín a ditadura, nin a represión, nin o medo, non vivín eso. Eu creo que hai moitísima xente que non é consciente do que se viviu. Entón, despois haberá que ver como se enfocan eses actos, pero a min pareceme ben recordar, destacar a importancia da democracia, destacar a importancia de que os partidos políticos, da liberdade de expresión, etc. E sobre todo porque o que dicía Casqueiro, o panorama europeo é moi preocupante. Bieito. Sí, eu creo que non, honestamente, celebrar 100 actos da morte de Franco parece que é unha cortina de fume dun goberno que non saca o presuposto adiante, que non saca leis novas adiante, que ten unha debilidade parlamentaria moi considerable e que atopou na morte de Franco, como xa chaman, e que a gran parte da sociedade española, a unha parte importante, o irrita notablemente, cando o goberno non debería irritar tanto, non? Efectivamente, eu non creo que haya posibilidades de que volte unha dictadura, porque para iso, por exemplo, sería necesario unhas forzas armadas involucradas neso, e non, as forzas armadas españolas son admirables hoxe en día, no conxunto incluso internacional, son modernas, son profesionales, non se dan as condicións. Agora ben, a mí o que sí me parece, e estou de acordo, que é moi preocupante, que moita xente nova, porque a incultura política deste país é moi considerable, por exemplo, non saben que o movimento máis antidemocrático que tuvo nos últimos 50 anos este país chamase ETA, mataba
constantemente a xente no proceso democrático, non era para liberar a naide. E ETA, pois, no Congreso dos Diputados, un dos PSOE, o don dixo, ya se acabou ETA. No, ETA non se acabou. O franquismo non se acabou. Claro que se acabou, pero que non estamos facendo actos. Déxame rematar. Que ETA non se acabou, a ver. Entonces, é dicir, é curioso o interés dun goberno por esquecer a ETA e o interés por resucitar a Franco. Entonces, a min se me dis, no, vamos a celebrar os 50 anos da primeiras eleccións libres. Entendo. Pero é que igual non chegan aló, non? Que non que se dicía estes días. A morte, casi un ano antes, a morte de un señor que morreu na cama, que ni siquiera houve unha revolución para, sino que morreu na cama. Temos que deixar xa temos que deixar este asunto, temos que deixar todo, pero non te preocupes, porque como vai haber 100 actos, teremos moitísimos dos que falar ao longo de todo o ano. María, eu fago unha aposta aquí. Quédanos 10 segundos. Que non vai haber 100 actos. Vale. Xa tiña que estar habendo outro. Grazas, señores convidados. Haberá 100 actos, si ou non? Eu creo que sí, eu creo que por la cuenta... Habrá, y no es incompatible con nada, que se puede gestionar todo lo demás y además hacer estos actos. Grazas, señores convidados, Grazas, por esta María. parte. Grazas tamén a todos vostedes por estar un día máis connosco. Lembren que agora estamos os martes, isto é Conexión Galicia. Son María Cheda, estes son os nosos convidados. Grazas.